Este camiño, situado na avenida de Vilariño, en Cambados, leva 14 anos sendo motivo de disputas. Un dos veciños denunciou que unha das casas próximas foi construída de forma ilegal. Os xulgados deronlle a razón en dúas ocasións e ordenaron derribar a casa, pero máis dunha década despois, a orde non foi executada. En Pontevedra, no contencioso, fallou a favor noso, ganamos, non? Entón, despois, eles apelaron a Coruña. En Coruña fallaron a favor meu outra vez. Tal. Agora non sei o que queran facer ou tal, pero entonces ten orden de derribo e non ejecutan o derribo. Imagínate, desde o ano 2006. Rodrigo explica que ao ser unha servidume, a vivenda non pode ter acceso ao camiño sen estar retranqueada a 4 metros. Sen embargo, esta casa non só dispón de entrada, senón tamén de garaxe e un balcón. Cobra esta está ilegal e non pode dar luces porque ten que retirar a sementía, que esta sementía, que a maior parte é miña, ten que retirar 4 metros do eje da sementía para dar luces. Entón, non retirou nada, foi a extrema, non ten permisos municipales, non é ilegal, según o aparellador do ayuntamiento di que é ilegalizable, e non se pode, ten unha falta grave, que está infringindo a lei e todo iso. O afectado está a estudar o caso das outras vivendas. Asegura que, aínda que contan con permisos, algunhas das obras que fixeron son ilegais. O malo se ven de adiante, porque obraron eles aí adiante, esta que ves aí, hasta aí que ves, obraron e non podían obrar, porque non lle daba o terreno para nada. E mira, ti mira para arriba, por exemplo, ten permisos, sacaron permisos, pero permisos ilegales, que non dan veo aquí o aparejador, mandei aquí, e dixo que as normas dele non daban con estas, coas que ele tiña feito. O Concello, tras estudar o caso, aprobou hoxe executar a orde de derrube. Agora quedará pendente a actuación do propietario da vivenda, que aínda pode interpoñer un recurso que volva a paralizar a execución.